O roteiro, que partirá ás 7:30 da tarde da Rúa Lustres Rivas, ten por obxecto a reivindicación do noso patrimonio cultural e natural, o tempo que marca o punto de partida dos actos de conmemoración do Día da Patria Galega. O Bloque Nacionalista Galego da Barbanza vai a desenvolver un roteiro cultural e natural para promover e coñecer o noso patrimonio cultural e natural. Neste roteiro partirá dende a Rúa Lustres Rivas de Ribeira, onde haberá unha pequena intervención por parte de Cris Andrade, despois subirá até a Pedra da Rá e o Castro da Cidade, onde un arqueólogo nos explicarán pois os pormenores dese castro, a súa historia e como foi escavado e como se está poñendo en valor, non? E por último, despois baixaremos ata a San Roque para degustar un pequeno petisco e teremos unha intervención política de Francisco Jorquera. Esta actividade sumarase ao extenso programa deseñado por Galiza Nova para celebrar esta data con máis de 60 actos en toda Galicia. No Barbanza haberá charlas e mesas redondas en todos os concellos e desplegarase unha banderola conmemorativa en Ribeira. O despregamento dun bandeirón da patria en Ribeira o mércores 19 é unha palestra sobre a loita sindical o xoves ás 7:30 no Locus Amoenos da Pobra do Caramiñal. Eso, insisto, en que todos estes actos buscan popularizar o 25 de xullo, sumar mocidade á loita pola soberanía de Galiza